Bos días a todos e benvidos un día máis ás charlas en directo da S de Compostela. Hoxe temos o placer de falar con tres dos nosos integrantes do plantel, con Sergio Pereira, Pablo Antas e Roberto Baleato. Bos días, rapaces. Hola, bos días. Primeiro de nada, bos días a todos e benvidos un día máis. Primeiro de nada e antes de empezar coas preguntas, que tal estades pasando este confinamento? Estás aproveitando xa para sair a dar paseos e a correr por fora? Bueno, empeza antes, veña. Veña, empezo eu. Nada, eu, estou en Coruña, estou ca miña parella, levo aquí dende o inicio, porque tampouco podo ir para casa, entón, levando como se pode, días mellores, días peores, e, agora sí que un pouquinho máis liberados, porque, podemos ir sair un pouquinho a fazer deporte fora. Eu, pola miña parte, estiven traballando o primeiro mes, non a mesma carga horaria que tiña cando estaba traballando antes, pero, sí que me dou para estar bastante entretido, e entre eso entrenar eu fono levando bastante ben. E agora, xa con poder salir e empezar a correr un pouco, e, ter un poquinho máis de libertad, pois un poquinho mellor. Pois a verdade é que, cando empezou o estado de alarma, vinme para aquí, para o meu pobo, de Santa Comba. Aquí é moi pequeno, entonces, ademais teño a ventaxa de que meu pai se dedica ao campo, entonces sempre podo intentar axudarlle a salir un pouco da casa. Entonces, por ese lado leveno bastante mellor que seguramente o resto, Antas ou Baleato. Pois, vamos a comezar xa coas primeiras preguntas que nos chegaron estes días. A primeira, como non podía ser de outra forma, relacionada co Playoff Express. E pregúntanos Infocompos que posibilidades vedes de que se acabe xogando ese Playoff Express. Peza Antas, se queres, por manter o orde. Eu creo que o das posibilidades non é algo que nos compete a nós. Nós o que temos que estar preparados por si finalmente hai que xogar. Eu creo que o que se debe cumplir é o tema do protocolo e a seguridade en sanidade. Despois, se iso pode levarse a cabo dentro dos plazos establecidos, pois, nós estamos dispostos e preparados para xogar. Eu tamén un pouco nesa línea, non? O que temos que estar pensando en que se vai a xogar, porque é o que marca a federación, prepararnos o mellor posible dentro das posibilidades que temos, da situación como está, para chegar o mellor posible. A idea que temos que ter é que se vai a xogar, por lo que temos que entrenar para eso. Despois, dependendo de como este a situación xeral do país e o que marque sanidade e tal, podráse ou non, pero, a federación marcou que se tiña que xogar, así que nós temos que estar preparados. Claro, a realidade agora é que se vai xogar, nós temos que contar con eso, e o que di antes, o noso traballo, por así decir, é estar preparado para cando, por si eso acontece. Despois, se non acontece, ou que sea, polas medidas de sanidade, ou que non se cumplen, ou que sea, pois, eso nós non o podemos controlar. E que vos parece esta medida de xogar un Playoff Express por comunidades? É algo que vos gusta? Preferiríades o xeito tradicional de xogar fora? Non sei, que valoración facedes? Eu personalmente, o tema de xogar coa mesma comunidade a mí non é que non me parezca ben, non me gusta. É o que hai e vamos ter que facer. Non me gusta porque ao final eu creo que todos os equipos deberíamos ter as mesmas posibilidades de subir. Ao final poderían subir os 4 da mesma comunidade, neste caso, estás tomando unha medida de que por sanidade ou por protocolos ou por o que sexa, só vai poder subir un, sí ou sí. A mí non me parece xusto, pero, ao final, agora mesmo, as circunstancias son esas. Sí, non, un pouco eso, o playoff normal está planteado para xogar con outros equipos de fora. Realmente o grupo galego, históricamente, é un grupo potente, creo que este ano se demostrou tamén que hai varios equipos que seguramente podrían ter bastantes posibilidades de subir. Neste caso, capan un pouco eso e temos que aceptalo porque é a medida que se toma, pero, eu preferiría que nos deran a opción aos 4 de poder subir. Neste caso non queda outra, é algo excepcional e temos que adaptarnos. Sí, eu tamén vou na mesma línea. Creo que o bonito dos playoffs é poder viaxar, xogar contra equipos
que non coñeces tanto, pero bueno, a verdade é que a medida que hai que tomar, que tomaron, hai que adaptarse a ela, porque senón creo que nadie vai estar de acordo co que se tome ou non, porque a situación nunca se viviu antes. A nivel físico, canto tempo credes que necesitaríades para estar en forma? Como vedes o de ter que volver, facer unha pretemporada pequena e un partido de tanta carga física como un playoff? Bueno, eu creo que o de pretemporada, ao final, cando chegas a unha pretemporada, nunca estás tanto tempo parado, e ademais, cando chegas a unha pretemporada, pois tes uns partidos de preparación, tes unhas competicións previas e tal, para empezar un inicio de liga dunha competición longa. Neste caso, vamos a estar moito tempo parados, sin apenas ningún tipo de actividade relacionada co fútbol, e vamos a chegar a xogar un partido que vai decidir ao final o traballo que levamos facendo estes meses. Entón, bueno, eu creo que eso de mini pretemporada vai ser un acondicionamento para un partido que para nós vai ser como a final. Bueno, eu moito ao contrario ni podo levar a Pablo, que é graduado, non? En Ciencia de Actividade Física e Deporte, sabe do que fala. Pero bueno, sí que é certo que vai ser un parche, vai ser unha maneira que nunca se deu para xogar un playoff, un partido de máxima intensidade e máxima importancia. É certo que cando acabas a pretemporada ves de xogar, ves de entrenar con calma 5 ou 6 semanas, e cando empezas a liga nunca estás no mellor momento, nunca, é o que diga que si minte. Entón, bueno, pois nada, será algo que se toma como solución, pero creo que non é acertado, porque ao final xogarte toda a temporada un partido, despois de estar dous ou 2 meses e medio sin poder adestrar, é un partido de máxima intensidade, pois, bueno, as nosas capacidades físicas non van a estar afinadas, e as capacidades tácticas tampouco, bueno, todos partiremos do mismo, non? Todos estaremos na mesma situación, pero creo que non vai a ser o mellor partido que xoguemos ningún dos equipos. Sí, está claro que non é o idóneo, porque, bueno, todos sabemos cando estás, por exemplo, lesionado, que tienen que entrenes pola túa conta ou tal, nunca vai ser cando parece que te encontras ben, pero cando te metes en ritmo de competición é totalmente diferente, sempre vas por detrás. Aquí estamos os dos equipos igual, é unha situación moi extraña para todo o mundo, pero, bueno, dentro das nosas posibilidades intentaremos chegar o mellor posible a eses partidos. Cambiando agora un poquinho de tema, pregúntanos Petete para Baleato e para Antas, na vosa primeira temporada e despois desde o verán no Compos, que é o que máis vos sorprendeu tanto a nivel deportivo como a nivel social do club? Bueno, empezo... Sí. Bueno, eu creo que ao final estar nun clube como Compos, eu creo que a nivel de estrutura de club, a todos os niveis, dende fútbol base, dende directiva, dende repercusión social, dende grupo onde traballar, instalacións e todo, evidentemente, eu dende que estive en Lugo, pois non estive en ningún sitio parecido. Estive en moitos sitios moi a gusto, pero a todos estes niveis de estrutura de clube non. Entón, eu estou moi a gusto, a forma de traballar, a tranquilidade para traballar, pois é fantástica. E, bueno, eu tamén un pouco por aí. A miña opinión é que, bueno, que se nota que o Compos é un club grande, non? Que ten historia, porque hai moita xente detrás, ten moita repercusión todo o que facemos, non? A min o que máis me sorprendiu desde que cheguei, bueno, eu xa conocía a casa, eu xoguei aquí de pequeno, pero bueno, a min o que me sorprendiu un pouco é a parte humana, non? Tanto do grupo como por parte do corpo técnico e directiva, que bueno, que facemos a verdad, que fai-te sentir moi a gusto desde o principio. E outras cosas que me sorprende un pouco, bueno, se toda esa repercusión que ten, non? Porque na terceira galega o Compos é un dos equipos que máis xente move, que máis repercusión ten tamén nas redes sociais, que algo terás aí que ver ti, por aí. E, bueno, sí que chama un pouco a atención, porque en outros sitios non hai eso, bueno, un pouco que máis me sorprendiu. Pregúntanos Petete tamén agora a Antas, que desde fora, desde a grada, vese ou dá a sensación de que eres o líder dentro do campo, sobre todo en veteranía, en ler os partidos. Un aspecto que se lle achacaba o equipo noutras tempadas.
Sinteste cómodo nesa función, se é algo que che pide Iago? Bueno, en veteranía, evidentemente non, que teño a Pato por diante, Baleato ten un aspecto moito máis veterano que a mí. Non, eu creo que é algo que, non sei, eu creo que a través dos anos de xogar e da experiencia que che vai dando, non sei, ese rol de liderazgo, eu creo que a través tamén destes últimos anos de empezar a adestrar, pois, non sei, gustoume moito, gustame ese tema, pero, bueno, eu creo que é algo que, bueno, vai ligado á miña personalidade, non o tomei así, nin o falei con Iago, nin algo predeterminado. Para Baleato, pregunta Petete, que en pretemporada di el que había xente que non lle gustaba o teu fichaxe, sen embargo, agora que están todos moi contentos co teu rendemento. Pregunta como foi a adaptación de vir de xogar en Carballo, nas Eiroas, a pasar a xogar no Bergoquete, e coa filosofía de Iago. Sí, bueno, eu non son un xogador que tende a empezar ben. É dicir, son diésel e, bueno, pues costame un pouco coller o ritmo, pero bueno, sí que leva un tempo de adaptación, non? Ao final son dous campos completamente diferentes, dous estilos de xogo completamente diferentes. Eu levaba desde a etapa cadete juvenil sin este estilo de xogo, sin xogar este estilo de xogo, digamos, tan marcado de ataques posicionales e eso, que, bueno, que hai que adestralo e hai que adaptarse, non? Entonces, bueno, pues quizás sí que tens que un pouco a aprender a posicionarte, a como son as mobilidades, bueno, coller un pouco ese modelo, non? Bueno, creo que me acabei adaptando ben, síntome moi cómodo xogando, a verdad. Bueno, pues en ese aspecto estou contento. Espero que a xente este contenta tamén con o meu rendemento, que igual que do de todo o equipo, esperemos que nos leve a ascender. Agora pregunta Noé García Dez, para os tres, que rol credes que tedes no equipo? E despois pregunta algo para Baleato que xa lle preguntaremos. Empeza a ti, Sergio. Que rol teño no equipo? Bueno, non sei, xa levo aquí un tempo, creo que aparte do que, bueno, a nivel futbolístico podo aportar, tamén no vestuario aporto moi bo ambiente con todo o mundo, se hai algún problema ou tal, intento sempre solucionalo, ou se hai que tomar alguna decisión, pois, bueno, intento pensar o mellor para todos, e, bueno, eso, sobre todo, facer cohesión co grupo. Antes? Bueno, o rol, eu creo que viñemos a facer un pouco polo que, dende o principio, falamos cando fichamos aquí, pois, eu creo que a idade media do equipo era moi baixa, moi xóvenes, entón eu creo que tamén, bueno, viñamos a aportar un pouquiño eso, non? Esa experiencia, ese saber estar, e, bueno, eu creo que ademais da idade que temos, que tampouco somos moi veteranos, pero, bueno, pola experiencia, por todo, de haber xogado, viñemos a axudar un pouco o equipo, e, bueno, eu estou moi contento no rol que teño. Sí, é un pouco mismo, non? Polo que se falou con nós antes de vir, pois eso, aportar un pouco máis de experiencia de anos xogados e de playoffs, etc. E dar un pouquiño aí de estabilidade. Eu, no meu caso, son un xogador de perfil defensivo, quizás tamén podo aportar cousas a nivel defensivo e xogos directos e xogo aéreo, que, bueno, que son as das características que sempre van comigo. Pero, bueno, dentro de adaptarme ao modelo de xogo que temos, pois é un pouquiño máis de experiencia, quizás, e remar como todos os nosos compañeiros, que ao final é o que vimos a facer. Pregunta Noel García que ti, Baleato, rumorease que eres o psicólogo do equipo e que te metes na cabeza dos compañeiros, é iso verdade? Bueno, aquí hai dos compañeiros que poden falar un pouco, eu creo que máis ben son pesados, basicamente, non son psicólogos, son pesados. Nada, a min gustame que a xente este ben, realmente, que a estes vexos máis que a miña familia, non? Entón, pois, o que non lle gusta é que os que están con el estén ben. Simplemente intento axudar no que podo, pero, bueno, como moitos outros, como Sergio decía, tamén o fai, e, bueno, un pouco por aí. Non creo que sea o psicólogo, son moi pesado. É iso certo? Bueno, Sí que... Eu non son obxectivo porque... Perdón, vai, Sergio. Bueno, vale. Nada, sí que totalmente de acordo con esa pregunta, porque, bueno, eu xa Baleato xa coincidín con ele na etapa de Somozas, e, bueno, xa me comín, tiñamos unha hora de camiño de Coruña a Somozas, e cuidado, había veces que era mellor casi dormir que aturalo.
Sí, eu digo que non son obxectivo porque, bueno, para mí, ademais de psicólogo este ano, leva sendo psicólogo personal moitos anos, entón. Neste aspecto tamén preguntándonos por todo o equipo, para Hugo, dinos para os tres, cal é o xogador máis gracioso do equipo? Buah. Hai moito personaje no noso equipo, verdad? Pero a min realmente o que igual o que máis gracia me fai son Anxo e Jimmy. Anxo seguro. Anxo seguro. Eu, Josiño, fala pouco, pero a min a súa presencia xa me resulta graciosa. Bueno, pues é que hai bastantes, hai diferentes tipos de gracias. Eu, por exemplo, na forma de falar, Álvaro Casas faime moitísima gracia. Anxo faime moita gracia, eso sí. Un pouco a imaginación que ten de Hugo tamén me fai moita gracia cando inventa cousas ou fai algún vídeo por aí. Agora di cal é o máis tardón. O máis? Va, esa é moi fácil. O máis... Perdón. Sarito, sin duda. Sí. A ver, sin discusión. Eu vou dicir unha cousa. Antes de salir a quentar todos os días, estamos polo túnel e o preparador físico, bueno, mira que estemos todos. De primeiras nunca estamos todos e sempre falta. Ou Saro ou Jimmy. Un dos dous. Si ves a un, falta o outro. Entonces, bueno, supoño que será aqueles dous. O que máis calidade ten? Bueno, eu creo que Josiño. Eu no tema da calidade, evidentemente a nivel ofensivo, con balón e tal, para min Josiño. Pero bueno, para mí hai distintos tipos de calidade. Entón hai calidade defensiva, pues, Baleato, Casas, pues, teñen outro tipo de calidad. Entonces, claro, calidad conocémoslo como habilidade co balón, entonces, pues, para mí tamén Josiño. Bueno, si falamos tamén deso, de habilidade técnica, protección de balón e todo eso, Josiño, bueno, creo que é unha persona que é superdotado nese aspecto. Pero, bueno, calidade humana hai moitísima. Eu diría, en calidad global, a min, como sempre o dixen, antes é un xogador que me gusta moito. En bloque, en total. E non é por telo diante, non? No, pero bueno, direi, se non está diante tamén o diría. Non sei se nota por un pouco que sempre estamos xogando xuntos, pero nese aspecto estou contento. Por último, pregunta cal é o máis traballador do equipo? O máis traballador, non sei, o máis profesional, sin duda, creo que é Soto, porque eu vivo con el, bueno, sei como se cuida, a alimentación que ten, o tempo que descansa, todo, estou casi seguro que nadie do equipo leva todo tan así como a él. Bueno, eu creo que este ano hai varios, non? Robert, Samu, Soto, Casas, creo que hai un vestuario, pues, dentro das nosas posibilidades e limitacións, pues, moi profesional nese aspecto. Sí, eu tamén, bueno, vexo un pouco no día a día, non? Antes dos entrenamentos, hai xente que vai a facer cousas, despois dos entrenamentos a xente vai a facer cousas, hai moitos xogadores que se cuidan tamén na alimentación, e, bueno, a verdade que é unha plantilla moi profesional, pero, bueno, os que dixeron os meus compañeiros son os que tamén vexo máis no gimnasio, eso, entón, que diría o mismo. Pregunta ahora Dani Rodríguez, tamén para os tres, con que futbolista profesional vos identificades máis? Antas, veña, vai ti. Non sabría decir. Identificar porque me guste, non sei. Gustaríame parecer máis Saúl. Parece un xogador super completo, zurdo, medio centro, corre bastante máis que a min. Ten bastante máis calidad que a min e todo, pero non sei, é un xogador que me gusta, non? Me parece moi completo. Baleato? Eu, a verdade que non sei decir con que me identifico. Fíjome bastante en casi todos os xogadores que vexo na tele da posición que ocupo, pero identificar, a verdade que non me identifico con ningún. Os meus compañeiros identificábame con
con un xogador do Compostela, non vou dicir o nome porque pero non creo que fora pola maneira de xogar, sería polo pelo. Entonces, non sei. La verdad que non sei dicir, Gustaríame parecerme a Mauro Silva, por exemplo, que recordo da infancia e parecíame un xogadorazo, pero, bueno, eso é algo que queda moi longe, non? Pero a verdade é que tamén xogador actual que digas ti identifícome con este, pois tampouco teño así un. Sí que por posición un dos xogadores que máis me gustou era, agora xa non xoga, Philipp Lahm, o lateral do Bayern de Múnich, ese sí que sempre foi un lateral que me gustou e bueno. Pregunta ahora, falabades del, de Soto, e ten preguntas para os tres. Empezamos co seu compañeiro de piso. Pregunta se tes moza e canto tempo levas con ela. No, dille que él sabe que no, él bueno, non hai moito que decir deso, él sabe que non é moza ni nada. Pregunta para Baleato, quen son os xogadores do equipo que máis falan no campo? Bueno, eu se estou suelo falar bastante, porque son moi pesado, xa dixen antes, entón iso vai por diante. Samu fala bastante, Casas fala bastante, Soto fala, pero moito comigo, cando estou, moito. Moito. Antas fala, aí. A zona dos centrales e da medular sí que hai bastante comunicación. E para Antas pregunta, e xa nos explicará por qué, que en caso de quedar cun partido político, que cal prefires? Son moi apolítico, bastante apolítico. Entón, non, evidentemente, sei cal non escollería, pero non vou dicir nada máis. Ahora pregunta Dani Rodríguez, para Baleato, en que equipo che gustaría acabar a túa carreira futbolística? Bueno, quen me conozca un pouco creo que sabe a resposta, non? Eu espero si non hai lesións que me impidan acabar como eu queira, pois acabar no Dubra, pero 100%. E Infocompos pregunta para Antas, que similitudes hai entre o xogo de Setién e o de Llamo? Bueno, pois sí que hai similitudes. O tema proposta que teñen os dous era a través, bueno, pois de balón, de xogo combinado, de xogo posicional, bueno, pois ao final someter ao rival a través da posesión do balón, xerar moitas situacións de superioridade. Entón sí que hai similitudes. Despois, bueno, pois un tiña unha metodoloxía de traballo, outro ten outra. Entón, bueno, un estaba nunha teoría, outra noutra, pero, bueno, eu creo que as categorías non sempre din a verdade de todo. Entón, eu creo que agora mesmo, que me colle X anos despois, eu non sei canto fai que estive en Lugo, 8, 9 anos, non sei, sí que hai certas similitudes no fondo que teñen os dous de entender o xogo, pero, bueno, despois cada un ten un método totalmente distinto e facemos cousas moi distintas. Pregunta agora Naveira, para Sergio Pereira. Ten varias preguntas. Quen facía de psicólogo no tren de camiño a Santiago no primeiro ano do Combo? Bueno, a verdade é que todos os días víamos de Coruña, Naveira e eu, e o momento da temporada que foi complicado, acórdome perfectamente, foi cando perdemos contra o Boiro en casa, creo que foran 0-3, e o Mas Naveira naquele momento deixamos de participar tanto no equipo, bueno, o míster tomou outra decisión, tal, cambiaron os xogadores, e además Naveira tiña algún problema sentimental, e acórdome perfectamente que foron semanas duras que parecía que era un máis psicólogo que futbolista casi con él. E pregúntache tamén el que cal é o mellor bar para tomar unha tapa de tortilla en Coruña. Bueno, varios. En Coruña hai varios sitios para tomar, pero, bueno, se hai que tomar unha tapa de tortilla, tomaría na Estrella, sin duda. Agora vamos a pasar con Antas, tamén relacionado co de antes, do teu fan número 1, Biel, Yalma. Onde che gustaría retirarte? En Cerdeiriños ou no Anxo Carros? Bueno, aí teño clarísimo. En Cerdeiriños, sí ou sí.
Bueno, eu sempre dixen que, igual que Robert que retirase no Dubra, que foi onde comezou e de onde é, eu, pois, ojalá que poda retirarme en Cerdeiriños, que bueno, foi onde me iniciei, de onde son, onde teño os meus amigos, gustaría moito acabar ali. Pregunta agora para Sergio de outro ex compañeiro, de Lorenzo, que a quen ficharías do equipo para Mojácar 2021? Joder. Non me poden facer preguntas normales a mí, non? Pois... Bueno, os que dixen antes, creo que a Jimmy, sin duda. Vamos a pasar con outra pregunta de Lore Suape, que pregunta, vamos a empezar con Baleato, que se che dan a escoller, que elixirías? Que non haxa nunca máis festas do inmigrante en Bembibre ou non as ten Cocomos? Home, eu vendo como é este ano, por exemplo, escollería ascender en agosto e celebralo nas festas do inmigrante, que son tamén aí esa primeira semana de agosto. Sería ideal. Móllate, Roberto, móllate. As festas do inmigrante en Bembibre son unha festa que levamos facendo moito tempo en homenaxe a moita xente que tuvo que emigrar, que na nosa zona foi bastante. Ten unha importancia sentimental moi grande. O ascenso Cocomos en este momento é un objetivo prioritario que teño na vida. Creo que non podo escoller ninguna das dúas. Escollería por min, personalmente, ascender co Cocomos, pero creo que as festas de emigrante representan a moita xente que tampouco podo obvialo. Lores Suape pregunta para Sergio que vese que da Pereira saen grandes xogadores. A que crees que se debe? Bueno, tampouco... Eu vivo cerca da Pereira, verdad, pero non son da Pereira. Pereira é o meu apellido. Pero, bueno, por Esteban Capelo, máis Estefan, sobre todo. Bueno, non sei. A verdade é que sí, máis ou menos estamos todos cerca, pero non sei a que se debe. Non creo que haxa ninguna explicación para eso. Hai boa genética, seguro. Sí, seguramente. Dá de traballar o campo, mellor. Sí, bueno, campos que cando podemos sempre nos intentamos escaquear. Dicen antes eso do campo polo tema da cuarentena que sempre se agradece poder salir por aquí e tal, pero bueno, non é algo que me agrade moito. E para rematar con Lore Suape, para Antas, di se é certo que tes como superstición os días antes de partido dormir co pijama de franela da tua moza. Non é por superstición, pero é moi cómodo, entón suelo poñer. Agora tamén che pregunta para ti, Gerai León, que é o máis difícil da túa posición? Para min, primeiro teria que saber cal é a miña posición, que eso xa sería bastante. Entón, home, eu creo que ao final xogar no medio para min sempre é máis difícil porque, bueno, é a zona con máis incertidumbre, con máis número de rivais, entón, bueno, moitas veces xogas con rivais por todas as zonas do campo, entón, pues, a nivel perceptivo e todo, pois, é máis difícil. Entón, eu diría eso. A nivel de percepción, pois, quizás é máis difícil. Gerai León tamén ten pregunta para Sergio e di cal é o teu mellor e peor momento como xogador. Mellor momento, pois, creo que hai varios, sempre cando ganas unha liga ou... Pero bueno, igual por resaltar un cando fun a Ca Española a entrenar. Ese creo que igual así que máis recordo. E o peor, bueno, esa moi fácil cando rompín a rodilla, sobre todo aí os primeiros meses, bueno, leva los mellor, pero aí hai un momento intermedio entre o inicio da recuperación ao final, que son os momentos que máis solo te sintes, porque, bueno, ao final estás apartado do equipo, e aí sí que a cabeza empeza a traballar máis que o corpo, case sería, creo que o peor momento que tive. Pregunta tamén para ti que cal é o mellor xogador contra o que xogaches? Hombre, non teño ni idea. Sobre con moitos xogadores, sí que é verdad que hai varios deles que xa están na élite, e por destacar un, non sei, igual Quintillo, o lateral izquierdo do Villarreal, sí que foi un xogador que me sorprendeu moito cando xoguei con el,
en cadetes, porque, bueno, a verdade é que físicamente non era moi forte, e, sin embargo, era imposible ler a intención dos pases, sempre te engañaba, defensivamente era, si, con ese físico diminuto que así tiña, porque, claro, que as edades esa su física é moi importante, pois el, sin embargo, pois iba sobradísimo igual. Agora pregunta KL STQ para os tres, que futbolistas son os vosos ídolos da infancia? Eu tiña, bueno, cando era pequeno, para min Roberto Carlos era o meu ídolo absoluto, o fan absoluto. Entón, eu cando era pequeno diría Roberto Carlos. Tuve a Ronaldo tamén, era do Barça, foi un cambio de chaquetas. Era do Barça con Ronaldo, marchou Ronaldo do Barça, deixei de ser do Barça, pero diríaxe Ronaldo e Roberto Carlos. A mí gustaba moito Yalmiña. Eu sempre fui un seguidor do Depor, e, bueno, creo que era un xogador que facía cosas diferentes, estaba un pouco tolo, pero, bueno, ao final tamén é o que lles aporta, non? De ter esa mentalidade diferente aos demais e facer cosas diferentes. E a mí gustaba moito. Bueno, meus xogadores son máis recientes destes dous abuelos, a verdade. Eu creo que así o que máis tal, non sabría decir. Sempre me gustou Gerrard, o do Liverpool, ese Gerrard, Lampard, ese estilo de futbolista. Pregunta tamén relacionada tamén con unha de antes, que xogador da élite pensades que é o que máis asemella ao vosso estilo de xogo? Pensado ao revés, que cal é o xogador profesional que máis asemella a vos? Logo hai que buscar un moi chanquete. Non hai chanquetes, nin eles. Non sei. Tamén pregunta se ascendedes, ou sea, se as ascendo ou non, que se queredes seguir no Compos. Bueno, empezou ben. Sí, claro que sí. Eu, xa dixen antes, levo aquí 3 anos, estou moi cómodo. Unha vez que estás aquí, valoras o resto de equipos onde tivestes, aprecias cada vez máis estar onde estás. Creo que é un sitio moi bo, a verdad. Cantas? Bueno, eu, se non me quere votar Casti, pois por ano ainda teño contrato. Eu, con respecto á pregunta anterior, é máis fácil encontrar similitudes, por exemplo, para Antas e para Sergio que para mí, non? Entonces, cando fan as preguntas, que ademais este é Clea, que é meu primo, cando fan as preguntas casi nos é máis fácil responder por os outros que non por nós. Vale? Entonces, digo, por se acaso hai tempo aínda. E quen diría que podes decir, A min, eu, por exemplo, Sergio sí que se me parece a Lam, por exemplo, porque a Philip Blanco agora mesmo non está, pero, bueno, estuvo hasta fai pouco. Tamén pode xogar por dentro, Lam acabou xogando de medio centro con Guardiola, Sergio a veces tamén ocupa esas posicións, ainda que sea por mobilidade, por posicionamiento, pero é un xogador intelixente que pode xogar por fora e por dentro. Sí que se me parece. E Pablo, bueno, co paso do tempo foi adquirindo unha posición quizás un pouco máis completa, con máis traballo defensivo, que eu cando coñecín era un media punta romántico do fútbol. Foi adquirindo outras cousas que o completaron moito, leva o xogo e pareceme, non sei, é que claro, é zurdo, teria que decir un zurdo, pero pareceme un rollo Vanega, con un toque de rebeldía de vez en cuando, pero sí que che construye, que sabe posicionar e que che dirige o equipo. Sí que un pouco podría ser ese estilo de xogo. Despois, por lo demais, bueno, creo que vou falar por min, pero, bueno, supoño que os restos dos meus compañeros que chegaron este ano tamén, con respecto á segunda pregunta, digo. O obxectivo que tiña cando vin aquí foi chegar para ganar a Liga e ascender para xogar en segunda vez co Compostela. Entonces, bueno, creo que eso está claro, non? O obxectivo. Nunca se sabe o que vai a pasar e xa se verá pronto, pero, bueno, sí que creo que o obxectivo, tanto meu como dos meus compañeros, ou da maioría, é ascender e poder xogar en segunda vez co Compostela. Seguindo o que dixo o Galeato, vos quen diríades dos outros dous a quen se parece? A ver, é que Antas é especial, eu sempre o dixen, sabes? Para min é un xogador moi completo, verdad? Sempre falamos e tal.
pero tamén de carácter sí que o teño claro. De carácter como futbolista, Raúl García clarísimo, actualmente. Xogador máis sucio seguramente de terceira división, Pablo Antas, aí donde o vedes. Despois, a nivel futbolístico, pues non sei, ten que ser un xogador moi listo, sobre todo. Igual, tácticamente, non vou dicir Xavi ni nada así, pero sí que se semella algo así de inteligencia táctica no xogo, pues ten que ser un xogador moi dotado. E de Robert, pues non sei, vense má cabeza William Carvalho agora, así de primeiras, pero... E pensa nun chanquete. Pensa nun chanquete que che ven a resposta, fijo. Non sei, Robert sería algo máis rollo Casemiro. Como dixo ele, é máis xogador nivel máis defensivo. E bueno, ele coñécese moi ben, sabe no que é bo, no que máis lle costa tamén. E bueno, eso. Sería Casemiro, por decir algún. E bueno, o que decían antes decía Robert, non? De Lan a Pereira sí que ten moitas similitudes, non? Eu creo que é moi inteligente neso de poder xogar polas dúas bandas, ten xogado pois, de central, incluso por dentro de medio centro, entón é moi inteligente neso, nos posicionamentos tácticos, se lle chega a axudar esa rodilla, outra cousa. Robert, bueno, eu creo que para min, levo moitos anos xogando con ele, entón eu xa o coñezo, al final pode xogar de central, pode xogar de medio centro, ainda que ele non quere xogar de central, é central. Pero no, a nivel posicional, antes decíamos, bueno, salvando as distancias, evidentemente, eu creo que ya Touré, cando estaba no Barça, tiña unhas prestacións, eu creo que ofensivas a nivel de pase e tal, máis grandes, pero eu creo que ese despliegue físico, ese ser sempre equilibrio por detrás, ser ese home que, bueno, pues, que te axuda, non? Aos que xogamos pois cerca del, pois ter certa liberdade, saber que el sempre está aí por detrás, pues, de vez en cando rompe pois de segunda línea ou tal, pois ten moitas capacidades tamén, pois a nivel de balón parado e xogo aéreo, pois dá moito. Preguntamos agora a Alex Otero, supoño que o coñecedes. Para Pereira, que explique o seu mote de cubatero, non sei se é pola sesión vermú. Joder. Bueno, eso... Empezo a usar, non? Claro, é para min, evidentemente. Bueno, o ano pasado vivía no piso con Alberto Freire, con Miki Villar e Santi. Evidentemente a culpa foi de Santi. Santi é de Lugo, tamén que hai dun pueblo un pouco apartado como a min. E nada, un día entrenando empezou así, co batero de Santa Comba, porque, como bueno, como todo o mundo sabe, en Santa Comba hai anos había bastante movida nocturna. Agora, bueno, por desgracia se acabou. Pero empezou así, que a tontería, empezou nos entrenamientos a chamarme así, e como, claro, Santi é dos que fala pouco tamén, así como Baleato, empezouse a pasar polo vestuario, e houve un momento que creo que un par de personas xa me chamaban cubatero de Santa Comba, a verdad. Pero todo por culpa de Santi, Que tamén pregunta Alex que aclares cantos anos tes, se eres un viejoven. Bueno, que tamén non digo o prepa, sabes, que cuidado, pero sí, todo o mundo pensa que teño máis anos dos que realmente teño, solo teño 23, ainda que pareza que non, pero bueno, son 23, vale, se queredes un día enseño vos o DNI ou que sea. Pregunta Alex tamén para Baleato que conte por que non te quería rapar o pelo neste confinamento. A ver, sabes que, bueno, ao principio do confinamento houve un boom de retos, non? De todo tipo, e un deles foi, bueno, polo menos a mí chegoume, de raparse, non? Claro, mándame o reto de raparse Pablo Antas, Samu, Casas, que teñen máis pelo que, sabes, que nunha peluquería. Claro, eu non teño pelo, casi. Entón eu dixenlle, eu se me rapo é para sempre, sabes? O sea, non é unha decisión que digas ti, non, volve, non. Se no momento que me rape, acabouse. Pero que no meu caso, que ao final rapeime, eu ganei o reto porque realmente é unha rapada de verdad. Pero dudei por eso, porque é unha decisión que teño que meditala, porque claro, unha vez que me rape eso non ten volta atrás. Rapada crónica, ten moito mérito. Vai quedar así xa. Como? Vai quedar así xa, como tes agora. Fome, non sei, ou pasa un milagro, ou me imagino que sí. Melena non vai salir agora. Melena non creo. E para Antas preguntaba
Alex, que recites todas as míticas frases que estás aprendendo do míster. Uf. É que onte díxome que non podía contestar con a palabra, entonces agora teño que pensar. Non sabía que había examen hoxe. Moitas frases, teño moitas. Díxome que non dixera moitas, pero é que teño moitas. Entonces, sería innumerable. Estou facendo un libro, publicarei no cando me retire. Pero algunha delas? Uf, hai 1000. Para mí, personalmente, teño moitas. Entonces, hai veces que, non sei, que me volví a tarumba. Ahora xa, bueno, funo levando mellor, porque xa rixo mellor os mensaxes que me manda. Entón, a veces filtro. Hai algún que sí, que parece que lle fago caso, pero non sei. Aplícalos eses mensaxes para os teus rapaces? Sí, a ver, aplico. Intento aplicar a que non lles debo decir aos rapaces. Entonces, cousas que a mí me di que a veces non tal, digo, isto non o debo facer. Como teño moitas outras cousas que sí. Pregunta Santi Gecunde para Sergio. Non sei se é polo mismo mote, fala o mote dos primeiros anos do Compos. Non sei se había algún máis do Cubatero. O mote dos primeiros anos do Compos? Sí, supoño que será por eso, porque fui Santi que entonces, bueno, Santi é un tío que se aburre bastante e nada, pouco máis que decir de Santi. Preguntanos por aquí para os tres, xa que non se pode xogar o playoff, cal foi o mellor equipo co que te enfrontaches como xogador? Bueno, di que non se pode xogar o playoff, os playoff vais a xogar, en teoría. Pero bueno, cal foi o mellor equipo ao que vos enfrontastes como xogador? Interpreto que este ano, non? Este ano e supoño que tamén na vosa carreira. Bueno, pois empezo deste ano, como equipo, gustoume moito o Lugo B, nos dos partidos, na ida e na volta. Pareceu un equipo super completo, que manexaba moitos rexistros e gustoume moito. Na miña carreira, non sei. O Castilla, aquel de Joselu, Morata, etc., tamén xogaba ben. Baleato? Eu este ano, bueno, quizás o mismo que antes, non? De terceira, o Lugo B pareceume dentro da xuventude dos xogadores un equipo super completo, que non lo puxo moi difícil na casa, e ainda así podemos ganar, super difícil alá e perdemos. Na miña vida, pois non sei, pero bueno, sí que en segunda B cos Somozas tivemos sorte de xogar contra equipos moi bons, Murcia, Racing de Santander, Oviedo. Quizáis houve o ano da cultura leonesa, o ano do ascenso a segunda, que había na plantilla dese equipo bastantes xogadores de segunda división e que marcaban bastante as diferencias. Sí, bueno, eu tamén creo que este ano foi o Lugo B polos dos partidos, porque a verdade é que sufrimos moito, creo que sobre todo lá sufrimos moito. Equipo, pues, por decir algo, decir aquí a generación do Celta de Santi Mina, Rubén Blanco, creo que tamén andaba por ali Casas. Ese equipo, a verdade que eran moitos deles chegaron a ser profesional. David Costas e así, por destacar algún equipo. Pregunta Fabio Meijeiras para ti, Sergio, que é o que máis e o que menos che gusta de xogar ao fútbol? O que máis me gusta, pois, ao final, estar nesa dinámica nun vestuario de que ao final non son só compañeiros, a maioría dos xogadores co que estás pasan a ser amigos, sínteste e despois conseguir os objetivos, evidentemente. A mí non me gusta xogar por perder, eso está claro. Eu cando xogo quero ganar sempre, conseguir os objetivos, bueno, ser aí unha familia, a verdade creo que eso é moi gratificante. O que menos me gusta do fútbol, pues, o das lesións, como nos dixen antes, creo que é algo difícil, porque ao final ti é como un traballador que non pode traballar porque non está capacitado, pues, por discapacidade. As lesións son iguales, estás apartado, estás solo, e cando é unha lesión non pasa nada, pero cando son xa varias, pues, chega un momento que te planteas moitas cousas. E despois tamén o que menos me gusta igual é o máis duro, creo que é igual uns fin de semana ou así, porque é cando podes quedar cos teus amigos, cando vais a tomar algo e ti sabes que o día seguinte tes partido, que tens que marchar pronto, que non podes baixar, que non podes ir a cenar mal antes dun partido, ni nada, aunque eles teñen que ir a ir. Entonces tens que sempre
facer excepcións e decidir que é o que realmente prefieres. Entonces, como nós decidimos o fútbol, pues agora temos que acatarnos a eso. Preguntas xa que están chegando por YouTube. Pregúntanos Herbal, 1972, para Baleato, de onde saliu o calificativo da Bertolina de Valdo Dubra? Pois é tan fácil como preguntarlo antes. A Bertolina de Valdo Dubra eu creo que foi este ano ao principio, cando veu Carlos os speakers que tivemos uns pinchos, empezou a decir, bueno, pues, algúns apodos que tiña para algúns xogadores, e, bueno, do que nos dixo ao principio, pues, fomos decidíndonos algunha modificación de algún, e ao final decidimos o da Bertolina. Resulta que eu non estaba, non? Porque foi cando eu estaba de vacacións. Estuve en a primeira semana, bueno, a segunda semana, sí, a primeira foi entrenar, pois a segunda semana estuve de vacacións, e foi cando Carlos baixou a comentar, non? Bueno, os speakers que sempre di ao principio dos partidos, cando di a alineación, é isto. E, bueno, supoño que eso, os meus compañeros lle pareceu un bo apodo. Pregunta Sandra García López para Sergio sobre un tema que falamos outro día con Casas, con Samu e con Pato, que tal os carnavales de Ourense? Sí, bueno, Sandra, outro día estuve falando con ela tamén da entrevista esta, pero de feito dixenlle a ela que ainda non a mirara tal, porque non vin de casa e Pato ese día, ainda non a tiña visto. E nada, a verdade, os carnavales de Ourense, moi ben, organizou nos Pato este ano, xa estaba desde inicio de ano, desde pretemporada, creo que xa estaba dicindo, cando xa eran carnavales, nos venimos todos a Ourense e tal, bueno. E alá fomos, a verdade é que eu nunca fora aos carnavales de Ourense, só os vira na tele, os de Xinzo, de feito non sabía que en Ourense había tamén festas, e a verdade é que pasamos moi ben todos. Pregunta Raúl Antas, pregunta para Pablo Antas, cántanos un trociño do himno da SD Monterroso. Non fixen os deberes. Preguntáronme nunha entrevista en Fútbol en Lugo fai un mes e medio así, tampouco sabía, escoiteino, non sabía nin que tiñamos signos, grave, pero sí que escoiteino, pero non sei nin unha estrofa. Moi mal, moi mal. E do Compos, acordas? Pero temos signos tamén, tampouco sei. Tampouco sei. Hai que estudar, entón. Sí, sí. IGT pregunta para Antas que cantos anos levaba Compostela detrás tú e por que viñeches este ano e non antes? Bueno, pues sí que con Casti, pues estiven falando, pues o ano que fun para Carballo, que, bueno, pues por certos motivos de horarios de adestramento, de, bueno, certas circunstancias nese momento da vida que estaba acabando a carreira, que entraba un grupo de rapaces aquí, e non, pues ao final non me cadrou ben e non chegamos a un acordo. O ano pasado, pues, bueno, pues dixenlle que a miña primeira opción era xogar segunda B, ao final, bueno, pues apareceu a opción de ir a Bouzas. Este ano, pues mira, volvemos a falar, chegamos a un acordo e, bueno, este ano ao final sí que se puido dar. Estuvo insistente, agradezco, estou moi contento. Pablo, di Raúl que non volvas por Monterroso, que te quedes na Coruña, que iso de non sabe lo himno moi mal. Pareceme ben. Non, xa non podo ir hasta que non me deixen, entón. Pregunta ahora Estefan Romar, xa que non se pode viaxar para xogar fora no playoff, cal foi o partido que máis lexo xogastes da vosa casa? O partido como? O partido que máis longe xogamos na... Máis longe da vosa casa? Non sei, a verdade, eu creo que igual por distancia, pues, foi contra o Mensajero ano pasado en Copa do Rei, creo. Non estou seguro, igual un torneo en Lisboa ou por aí, pero tampouco estou seguro. E vos? Eu nas Palmas, creo, por distancia, creo que nas Palmas, contra as Palmas. Eu tamén por distancia, non por tempo, en Tenerife, cando fomos a xogar a terceira ronda de playoff cos Somozas, que xogamos ali en Tenerife. Pero, bueno, Pablo tamén xogou en Murcia, eu estaba lesionado, cando o Murcia estaba no grupo 1, o ano ese que estuvo no grupo 1 tamén, que tamén chega para ir en autobús, en kilómetros é menos, pero en tempo é máis. Di Francisco Pais,
por aquí por el chat de YouTube, que Baleato eres como Busquets. Que me dera. Que me dera. A min me falta máis toques que a Busquets. Marcos López Seijas pregunta para Antas cal é a túa experiencia como entrenador no Imperator e no fútbol playa e por que te chaman o mago de Monterroso. Bueno, pois xa levo, este ano estou entrenando juvenil, é o mesmo grupo de rapaces que empecé a entrenar cando empecé no clube en infantiles. No ano pasado que estuve en Bouzas, pois non, pero nada, estou moi contento, a verdad, con eles, son un grupo fantástico. Bueno, moitos deles tamén o teño na escuela de Ramiro Amarelle, de fútbol playa, que, bueno, compartimos experiencias tamén aí, e, bueno, pues para min o maior aprendizaxe a toda agora, a nivel pues, de moitas cousas, a nivel humano, a nivel de entrenador, a nivel de moitas cousas, está sendo no Imperator. Como entrenador, con quen te identificas? Intento ser bastante ecléctico e sumar ideas de moitos. Non me gustaría identificarme nin con unha idea, nin con un adestrador. Gústame moito o fútbol, gústame moitas formas diferentes de ver o fútbol, non me gustaría encasillarme con ningún. E ti, Sergio, que estás estudiando para entrenador? Bueno, estoy estudiando, pero bueno, nivel 1, suspendí o curso, entonces tampouco tienes conocimientos que ten Pablo Antas. Non sei, a verdad. Estás tomando apuntes de Iago? Ou só tomas os apuntes que che dan na escuela? De feito, de Iago foi a única asignatura que non me presentei ao exame, así que imagínate, porque... Está convalidada esa, eu creo. Non sei, eu creo que ten que ser unha mezcla de todo, tamén depende dos perfiles de futbolistas que tes, non lle podes pedir a todo, dependendo do perfil, creo que tamén o entrenador ten que saberse adaptar aos xogadores. E, bueno, a verdade é que non sabría decir un entrenador. Pregunta Herbal 1972 para Sergio, que opinas do tándem Baleato-Antas na medular? Bueno, eu son como Antas. Eu opino que Baleato a mí gusta máis de central. Ele non quere xogar aí, pero as condicións que ten... Está delucindo vos, eso, Porque nós temos estudios de entrenadores, podemos opinar. Vamos a... No, digo, está dicindo vos que non quero xogar de central. No, gustos, estamos dicindo gustos. No, por gustos acepto, pero que non quero, non. Eu quero xogar. Pois, donde sea, dame. Nada, creo que sería unha moi boa parella. Eso sí, que igual Antas lle pegaba a Baleato, igual a un rival, porque, bueno, como Baleato lle empezara a falar e Antas xa dixen antes que moi limpio non era no dentro do campo, podía existir peligro, pero, bueno, que a nivel futbolístico, sin duda, que sería moi boa parella. Pregunta Alberto Suárez para Antas se é verdade que algún día no Imperator tes olvidado das lentes para ir ao banquiño. Porque metémolas no peto. Normalmente as lentes sacamos e metémolas no peto. Alberto Bueno, aproveito xa para darlle a noraboa que eu xoga no Choco e adestrador do juvenil de Liga Nacional que conseguiron o ascenso á División de Honra. Entón, xa aproveito para felicitalo dende aquí. Nada, moitas veces falamos e sempre temos algunha broma de algunha atitude nos banquiños e gustamos botar unha risa. Pregunta agora Adrián Abelenda Vázquez para Baleato que nos comente se mellorou a raíz do pulpo dos sábados na esquina para el e Antas que non se esquezan da saída pendente polos bares de Coruña. E un saludo para os tres. Que grande, Adri. Sí, bueno, nos en Benvibre hai un bar que os sábados sempre poñen pulpo de tapa cando o mediodía, non? Antes de comer. Entón, como entrenamos o sábado, moitas veces Samu, Brais e máis eu, que somos tres de Benvibre, pois a volta paramos ali, porque baixan os amigos tamén, vémolos antes de ir a comer, tomamos algo ali e tomamos o pulpo que está moi bo. Entón, esa costumbre arraigouse moito durante esa racha positiva que tuvemos de moitos partidos sin perder. Bueno, igual que Casas e Pato tiñan as súas cosas cos penaltis, se pararon para que todo seguira ben. Claro, nós seguimos indo a tomar a tapa de pulpo porque todo iba ben. Entón, sí que quedou aí moi arraigada como costumbre. Pola miña parte, polo de Coruña, bueno, sí que non se poido porque se suspendiu a Liga e iba a ser un día que íbamos a xogar a Coruña,
pero esperemos que teñamos cousas que celebrar e poidamos salir por Coruña, ainda que sea polo día, pola noite, dame igual, a celebrar. De ti, Antas? Sí, queda emplazada esa celebración, esa salida. Pregunta Lito Blog Burbuja para os tres que teñen experiencia, cal creen que é a maior diferencia entre terceira e segunda vez? Sergio, empeza ti, por exemplo. Empezo eu. Bueno, eu dos tres son o que menos son na segunda vez, sin duda. A maior diferencia, eu creo que os equipos posicionalmente son todos máis, bueno, aparte de físicamente, son todos máis completos que en terceira. Creo que calquer equipo, todos os xogadores están moi ben físicamente, tácticamente, pues son moi correctos. Creo eso é importante. Dirán eles máis que coñecen máis que a mí. Bueno, eu creo que as categorías están por algo. Eu creo que, a nivel de ritmo, sobre todo, eu creo que casi todos os equipos, pois a nivel mellor de adestramento, pois é unha categoría un pouco máis profesional, máis cercano ao fútbol profesional, en que, eu creo que en España dista moito desde o fútbol profesional, pero sí que, a nivel de ritmo, pois onde máis esa diferencia, a nivel de xogadores, evidentemente, pois tamén, pero a nivel de ritmo para min é o máis salientable. Bueno, eu, antes de nada, pues, quería mandar un saludo para meu primo Lito, que está en Alemania coa familia. Bueno, que os botamos de menos, que esperemos que podan vir pronto. Está porque vive ali, pero bueno, no verán suele vir, este ano pues, está complicado. Con respecto á diferencia, bueno, eu creo que en segunda B hai un saltiño que o leva tamén un poquinho o número de entrenamentos que fan os equipos, a dedicación, digamos, non? En terceira hai moita xente que ten que traballar, aparte de xogar ao fútbol. En segunda B, quizáis menos, máis sesións semanales, máis traballo, non? Ao final, eso, o que se ve no campo, o que decía Sergio, equipos mellor traballados, mellor posicionados, físicamente mellor. E, bueno, creo que a diferencia que eu notei, non? Sobre todo cando empecé a xogar en segunda B, os primeiros partidos que notaba que erros pequenos que en terceira non che pasaban factura moitas veces, en segunda B suelen pasar factura, non? É dicir, aproveitas moito mellor as dificultades e quizás sí que hai un poquinho de diferencia a nivel de aproveitar as debilidades e as descompensacións dos equipos que hai xogadores en segunda B que son moi, moi bons. E o tema das viaxes afecta moito? Para min? Para todo? Bueno, empeceo, se queredes. Vale. É un cambio que costa adaptarse porque, bueno, a veces son moitas horas de autobús e cando chegas o corpo non está nada ben. Entón, moitas veces faise noite e todo, pero tamén outra cousa que tens que adaptar, a facer noite pois, nun hotel, a comer comida do hotel, a desayunar no hotel, que son cousas que ti na tua casa non fas ou non é a mesma rutina. E, bueno, creo que leva unha adaptación, pero que tamén deixa moitas cousas boas. Os viaxes para xogar eu non os considero bons, porque, bueno, ao final estás sentado, estás parado e non che benefician, pero a nivel de grupo sí que deixan moitos beneficios. Antas? Sí, eu opino como Baleato, o tema dos viaxes é difícil porque son moitas horas en autobús, sobre todo as voltas, que, bueno, se ganas, a verdade é que sempre volves máis contento, pero se por encima perdes e pensas que tens que volver e empezar a semana de novo, pois, bueno, sí que son duros, pero tamén o que dixo Baleato no autobús, todo o mundo xogando as cartas, música, falando cos teus compañeiros, vendo películas, tal, pois tamén é un grupo de unión de vestuario moi forte. Sí, bueno, é un pouco o que decía Robert, non? O nivel de ter que adaptarte a esa circunstancia, de ter que viaxar, de dormir fora, pois acostumbrarte a mellor a certas comidas, a certas rutinas que tes na casa e que aí non podes levar a cabo, pero, bueno, ao final é acostumbrarte. Pregúntanos Antelo agora para Pablo Antas, xa que comentaches de que viñabades a amenizar a sesión Bermú en referencia a verbena, que se eres dos que bailas ou dos que os quedas pasmado mirando? Depende da hora, normalmente. Depende da hora. Pero non son moi bailarín. Gústame mirar e tal, a veces sí que bailo, pero, bueno,
non é unha característica ni unha faceta que ten positiva. Pregúntanos Infocom por relacionado co de bailar, que despois da novatada de Queiruga polo TikTok, que quen será o seguinte en mover as caderas? Bueno, o Brais xa che dixen que non ia facer ningún TikTok deses, vamos. Eu, bueno, non é algo que se me dé ben, nin creo que a xente lle saque unha sonrisa, pero bueno, creo que sí que a mellor xente como Josiño, xente como Bicho, sí que son personas, a mellor, son personas, sí, xogadores un pouco máis dese perfil que creo que podían dar bastantes alegrías. Sí, a min aí non me vas a pillar, eu creo. Veremos cando volvamos ao campo. Pregunta para Sergio Antelo, que polo que vemos nas galas de carnaval o de disfrazarse tamén o levas ben. Sí, bueno, este ano a verdade é que non foi un ano pasado con Santi e Casas, creo que foron, non sei se viña alguén máis, e a verdade é que o pasáramos fora no hotel e bueno, sempre está ben porque, bueno, ao final nós xogamos e tal, pero tampouco ti a veces abrir as redes sociales e tes unha imagen de quen é unha persona, de quen é outra, pero realmente tampouco lle pos unha cara a todo o mundo. Mais ou menos os que falan por redes sociales e así, pois bueno, pois nas cenas e aí polo menos pois vas poñendo cara a xente e tal. Ao final levas aquí 3 anos e tamén, bueno, tens que ir coñecendo a todo o mundo. Remata Antelo que ca estatura e porte que tes, Baleato, se seguimos, logramos o ascenso, se amenizades unha actuación de baile cunha muiñeira, unha sevillana, ou no que vos desenvolvedes mellor? Home, a ver, eu cando saio ou se hai algunha celebración ou eso, bueno, algo, bailo como todo o mundo, non? Pero tampouco é que sea moi dotado para bailar. Muiñeira, a verdade é que non sei. Sí que hai xente que me podría enseñar, pero non sei. Pero bueno, en caso de ascender, malo será que non se poida facer algo. Nun momento de alegría e efusividade, malo será que non se poida facer. Pregunta Ericitos polo chat de YouTube para os tres, se tedes algunha noticia de cando se vades a volver a entrenar ou cando pode ser o playoff? Bueno, o que sabemos é que en principio nós teríamos que empezar a entrenar na fase 3, creo que entonces sería a principios do mes que ven, primeira semana, creo, se non me equivoco, que me corrijan, pero é o que sabemos, a verdade non temos moita información, non sei. Sí, bueno, ayer o que estuvemos, bueno, falamos ayer un pouco todos, non? De como iba a ser un pouco o retorno a adestrar, bueno, pues farémoslo, como decía Pereira, na fase 3, en grupos, pero, bueno, non, como non tampouco sabemos cando vai ser as datas de playoff nin nada, pois, bueno, ímonos adaptando un pouco no transcurso dos actos. Sí, non hai moito máis que añadir. Cando chegue a fase 3, que esperemos que sea a temporalización marcada polo goberno, que vai cada 15 días cambiando, e sería por aí, principios de junio, para poder xuntarnos en grupos, e que non sea todo o equipo, bueno, polo menos facer algo de traballo conxunto. Despois o playoff, pero agora non sabemos nada, porque dependemos un pouco de como vai a toda a situación sanitaria, así que por agora incertidumbre total. Dinos Lito, mándanos un saludo tamén e unha forte aperta desde Alemanha e di que se ascende que os bailes eses que os hai que facer na fonte de Praterías. Bueno, habrá que ir polo manual, non? Como se fixo sempre. Bueno, supoño que teremos que tomar algunhas medidas, pero bueno, que intentaremos celebralo en caso de que se dé con todo o mundo, como sempre se fixo, ou máis cercano as celebracións que se fixeron aquí sempre polos títulos e os ascensos do Compos. Pregunta Adrián Mato para Baleato e para Antas, quen ganaría un sprint de 10 metros e despois un de 20? Que conteste Pablo, que doulle esa primeira oportunidade de contestar. É que non escoitei ben. Quen ganaría un sprint entre ti e Baleato, quen ganaría un sprint de 10 metros e un de 20? Bueno, depende.
Si hai algún tipo de incertidumbre, teño algunha opción. Si é sprint puro, estou perdido. Esa pregunta seguramente a fixo Mato porque bueno, xogamos xuntos de pequenos, traballa comigo, e bueno, sempre me perseguiu ese rumor de que son moi lento, non? A veces tiversme xogar, e claro, no medio do campo, o mismo que Samu, o mismo que esta xente que xogamos aí, estamos todo o tempo en movimento, entón non podes estar correndo a máxima velocidade todo o tempo porque non és capaz. Entón persíguete esa sombra de que eres lento, non? Pero bueno, eu non me considero rapidísimo, pero tampouco me considero lento, e algunha vez que temos feito algunha carreira e tal, bueno, tampouco saio mal parado. Pregunta Álvaro Gómez para Antas se suele ser moi pesado cos chavales cando entrenas. Bueno, eu sei, Álvaro Gómez é un dos chavales, é o máis pesado dos chavales. Entón, sí, ás veces sí que son un pouco pesado, pero bueno, sempre que son pesado intento facelo polo seu ben, teño moi boa relación con eles, estou encantado. Pregunta un anónimo, que se quere declarar como anónimo, para Sergio, que podes decir do rumor ese de que eres o xogador máis caro da plantilla? Joder, sería Castiñeiras igual, o anónimo. Nada, supoño que o dirá porque a verdade é que este ano, por exemplo, estive lesionado casi hasta enero, como quen di, bueno, supoño que o dirá por eso, porque sempre teño unha ou dúas lesións por ano, parece, e supoño que o dirán por eso. Pregunta Herbal para Antas, con que xogador compartiches máis anos de vestiario e que adestrador foi o que che determinou a túa posición actual? Bueno, máis anos de vestuario que tes aí ao meu lado. Non sei cantos levamos, pero moitos. Bueno, adestrador da miña posición actual, eu creo que Stili foi o que un pouquiño me fixo ver outras cousas, non? Antes pues, xogaba máis de media punta e tal, pero eu creo que me fixo ver outras cousas de min, outras características que me axudaron a complementarme e axudaron a crecer como xogador. Despois, bueno, pues, con Michel tamén crecí moito, bueno, eu creo que eses dous me axudaron. Pregunta tamén Herbal para os tres, pensades adicarvos cando remata a vosa carreira como futbolistas ao mundo do fútbol? Sí, bueno, eu empecé este ano o curso de entrenadores e sí que me gustaría entrenar, pero bueno, non sei hasta que punto, nunca estive diante dun equipo, non sei o que se sinte. De momento sí que che gusta, porque ao final somos, claro, fin de semana, nos gustanos ver fútbol, estamos todo o día falando de fútbol, é algo que, bueno, que vai en nós, e que eu creo que despois de que sigamos, de que deixemos de xogar ao fútbol, pues que vai seguir aí. Vale, Antas? Bueno, eu a verdade é que tampouco me planteo unha vida sin fútbol, non? Porque, bueno, desde moi pequeno levo xogando a isto e bueno, os meus estudios tamén van enfocados ao deporte, fixen tamén o grado en Ciencias de Actividade Física e Deporte, teño o nivel 2 de entrenador tamén, pero, bueno, tampouco me vexo ahora mismo como entrenador. Ahora penso en xogar e seguramente despois siga ligado de alguma maneira, pero estou bastante centrado ahora en xogar. E a Sergio vexo un perfil claro de director deportivo, porque ten moi bo ollo cos xogadores e sempre, bueno, marca un pouquiño como van os equipos, como deben ir, o tipo de xogador e tal. Eu creo que igual pode chegar a ser un gran entrenador, pero seguramente tamén un gran director deportivo. Eu sí, bueno, a miña ilusión, o que me guste polo que, bueno, pues sigo estudiei, fixen o grado tamén de Ciencia de Actividade Física e o Deporte, tamén teño de nivel 2, pues quero sacar agora o nivel 3. É o que me gusta, eu creo que, bueno, tampouco tiña esta idea preconcebida de adestrar, pero, bueno, empecé a adestrar aí no Imper a rapaces, e, bueno, pues, pouco a pouco vaiche picando o gusanillo, ao final gustame moito, pois, eso, de ganar o xogo, en todas as situacións, xa non só desde perspectiva de entrenador, desde perspectiva de análisis, gustame o tema de organización de evento deportivo, non sei, eu creo que sí, que seguro que o meu futuro vai ir ligado ao fútbol. Alberto Moscoso, non sei, entendo que para os tres, non di nadie en concreto, sabemos que le gusta el fútbol y que estudia muchos entrenadores y estilos. ¿Cuál es el que más le llama la atención? Y si empieza a entender a Mou a la hora de preparar ciertos partidos.
Tendo que para ti. É para antes. Ese é para antes. No, Alberto Moscoso no Inter está comigo de axudante, adestra o cadete tamén, está nas labores no club. Bueno, sí que me gusta porque, bueno, neste tempo de confinamento que tuvemos moito tempo libre, pois estuvemos falando moito, gustoume ver partidos, descargamos moitos partidos, bueno, estuvemos aí analizando distintos tipos de adestradores, maneiras de xogar, bueno, gustame moito e gustame compartilo ca xente que tamén lle gusta. Pregunta Susanita tiene un ti para Antas e Baleato, que despois de tantos anos xuntos, cal é o voso mellor e peor momento? Dos anos que compartistes. Empezo eu. Ben, Bueno, xa son moitos anos. Eu creo que o mellor momento foi en Somozas, non? Porque podíamos ganar a Liga contra pronóstico, non éramos un equipo que a priori estaba chamado a facelo, e despois, acadar o ascenso creo que foi unha festa. Foi un ano duro en parte, polo pasamento do presidente, que era a alma do club, pero, bueno, creo que podemos brindarlle, pois eso, unha liga e un ascenso que ao final foi unha alegría moi grande para todos, e creo que mobilizou a moita xente na zona para un sitio moi pequeno como é Somozas, e creo que ver a alegría da xente pois foi un momento para mí moi bo. E o peor quizáis foi o ano do descenso. Digo para os dous, eu creo, desde a miña opinión, porque foi un ano moi duro no que non facíamos as cousas tan mal como para ter os resultados que tuvemos, e que castigou moito a nivel personal e a nivel grupal, castigounos moito porque se pasa moi mal. Sí, bueno, eu concordo con ele, eu creo que o ano a nivel deportivo, xuntos o ano do ascenso en Somozas, pois foi moi bonito. Antes xa habíamos estado en Ordes, tamén para min foi o primeiro ano en terceira e foi onde o coñecín, e, bueno, gardo vos recordos de todos eses lugares, é o que diel, non? Bueno, creo que a nivel non dos dous, personal, que é individual, o tema das lesións, cando el tivo a rotura, pois a mí tamén me afectou, pois porque ao final compartíamos moitos trayectos, todos os días xuntos, bueno, pero a min tamén me axudou moito ver a súa capacidade de recuperarse dunha lesión tan grave, e ao final eu creo que, bueno, pues, saliu moi reforzado, e para min tamén sirve como reflexo, non? Pregunta para os tres de Estefan Romar, se practicades algún outro deporte, ademais do fútbol. Estefan Romar é un dos meus mellor amigo, por así decir. Supoño que o dirá porque, sabes, vamos a pescar xuntos sempre. De feito, onte fomos a pescar, e cando estábamos pescando justo salía o comunicado da Xunta que o goberno central acaba de suspender a pesca, entonces estábamos incumplindo a regla e tivemos que volver. E nada. Eu, pola miña parte, fago deporte cando non estamos en temporada, pero, bueno, non algo habitual, non algo que se faga sempre mesmo, sino que intento facer un pouco de todo, porque realmente gustame todo en general, pero, bueno, estando en temporada normalmente, o que me dedico, xa entrenamos casi todos os días e xogamos, pois dedícome simplemente ao fútbol. Sí, bueno, eu igual, ao mellor en período de que non hai competición, sí que gusta moito xogar o tenis, xogar o pádel, pero durante ano, rara vez. Alguna partida de pádel, ao mellor esporádica, pero ningún deporte. Tatiana Sultán di que para Pablo Antas que cada día estás máis guapo. A familia manda, É familia, teño a parienta aquí, por favor. Manuleis Álvarez pregunta para os tres, pero, bueno, como Antas e Baleato xa o dixestes, para Sergio, onde pensas acabar a túa carreira como xogador? Bueno, non sei, a verdad. Supoño que algo como a eles. A ver, pouco xoguei no Santa Comba, porque desde moi pequeno marchei para o Dépor, pero non creo que acabe no Dépor, así que supoño que estaría ben acabar en Santa Comba, polo menos no Pobo. Fabián Liñares pregunta quen é o que máis labra a xente. Que serás ti, pero eu creo, o sea, sinceramente, que Sergio o deixou claro ao largo de toda a charla, que, bueno, o que máis labra con diferencia é Pablo Antas. Eu creo.
Si hai dúdas, podedes instovos a que miredes o meu historial de tarjetas, de sancións, e que miredes o seu, e creo que, bueno, aí xa non quedaría, vamos, ninguna dúda. Non, porque a imagen ao mellor de cara a fora é outra, non? Non sei, pregunto, Brais, ti, por exemplo, que nos ves desde fora. Eu non podo decir. Podes opinar, molla. Sé parcial. Podes te mollar. Tamén insto de que mires os historiales que supoño que estarán na federación e non queda ninguna dúda. Bueno, Robert, xa que estás falando de tarjetas, podes contar a que fixetes en Valladolid. Bueno, non me sinto orgulloso deso. Bueno, cando estábamos xuntos en... Bueno, a contar, porque para que vexas que tampouco me escondo ni nada. Cando estábamos xuntos en Somozas, en segunda B, bueno, foi un ano que foi un pouco duro, polo que decía antes, e, bueno, na segunda volta parecía que estábamos reaccionando un pouco, fomos a xogar contra o Valladolid Promesas, Sergio xogou ese día, bueno, ao largo do partido, nunha contra que tuvemos nós, que era moi clara, un deles quedou tirado, pediron que tiráramos o balón fora moi efusivamente, con enfado e tal, e tirámoslo. E na segunda parte, bueno, polo esforzo e por ese desgaste físico que tuvo durante todo o partido, Sergio subínse os gemelos. Nunha situación na que non había peligro, era un campo propio deles, tiñan eles o balón, Sergio quedou tirado, lateral dereito, e, bueno, nós o mismo, non? Era real, non estaba fijindo, íbamos empatados, xa nos valía o empate, é dicir, non tiña sentido, pedimos que tiraran o balón fora, e un dos xogadores deles, o que tiña o balón non o tiraba fora, estaba buscando o pase, e, bueno, aí sí que, bueno, fademe un pouco, non hai justificación posible, fixen unha entrada, e expulsaron. A segunda expulsión da miña vida, un asesinato, Baleato, eso foi un asesinato. Cumplín a miña sanción, e, bueno, pois, xa está, pasou. Foi un pouco por un momento de desesperación e tal, ainda que non teña justificación, porque me pareceu mal. E non debería haber feito, porque ainda por encima non axudei ao equipo, pero, bueno, foi un acto do que aprendín e non volverá a pasar. Fabián di que para él, que todos saben que eres tío que máis labra. Pois sí, estou a eso, Ainda contando o que acabo de contar, este ano cumplín un ciclo, é o segundo que cumplo na miña vida. O sea que, bueno, eu creo que eso está... Un ciclo de tarxeta, digo, Creo que está... O teu compañero medular tamén cumpliu, non? O meu compañero da medular en unha temporada fixo máis que a min. O sea, máis que a min en toda a miña vida. Ciclos. O sea que... Quero dicir, eu creo que non é exagerado. Ao mellor dá esa impresión, pero eu creo que non son un xogador que sea nin agresivo, nin que faga demasiadas faltas, ademais. Igual como xogades xuntos, xa corta el as contras, entón non chegan a ti para facer a falta. Eu sempre lle digo, pero fago o traballo sucio, fago eu. O que vai cribando por diante son. Explicacións podemos encontrar moitas, pero os datos son os que son. Pregunta para Pereira, Cristian Fernández Orbazán, se prefires a festa ou o fútbol? X. Cristian Fernández. Bueno, creo que o fútbol, senón hai tempo que deixaría de xogar, sin duda. Relacionado con este tema, Manu GB pregunta quen é o xogador máis festeiro da plantilla. Bueno, eu creo que este ano estará Jimmy por diante de todos, un paso por diante. Creo, a miña opinión, que diga Baleate antes. Eu non teño datos de que os compañeiros festeiros na plantilla. Eu non sei. Hai sempre esa fijación con Jimmy, eu creo que incluso que non lle guste, supoño. Pasa que, bueno, algunha vez saldrá, como a todos, supoño. A Sergio intuo que lle gusta. Tamén, non? No, sabes que me gusta tamén. Claro. A ver, hai momentos para todo. Con que non limite o rendemento e a competición, pois, oye, a cabeza hai que cuidar tamén. Pregunta Paula Pais para os tres, que foi o que máis vos marcou na vosa carreira futbolística? O que máis me marcou?
non sei a que se refire exactamente, pero... Supoño que algún partido, algunha decisión de algún adestrador, algún... Bueno, eu entón diría que cando cheguei a Lugo o ano de xuvenís, o ano seguinte cando fixemos a pretemporada co primeiro equipo, o día que veu, acordeme que veu Chino Losada decirme rollo que escollera número, que me iba a quedar na primeira plantilla, e, bueno, para min eu creo que foi o primeiro paso para que hoxe me pode dedicar de maneira pois semiprofesional e poder haber vivido desto pois, ata o momento e ser a miña forma de vida. Eu diría que é o momento que me marcou. Aleato. Eu, bueno, pois os bons momentos, eu creo, non? Pero igual que decía antes que o mellor momento foi con Pablo, foi bueno, pues, o campeonato de Liga, o ascenso, pois hai a min ganar a Copa dos Arco Dubra foi moito, non? Porque era ainda juvenil, viña do Dépor de pasalo mal ese último ano, de non xogar, fichei no Dubra cos maiores, que estaban nunha situación preferente un pouco complicada. Creo que foi un punto de inflexión que me fixo mellorar moito, que xogar, bueno, arroupado polos meus amigos, xogar como irmán, co equipo do pueblo, pois veume moi ben, desde aí pasei a terceira división e hasta aquí, non? Entonces, bueno, esa media temporada, ese título de Copa, que ali é moi importante para nós, é moi importante esa Copa, pois creo que foi algo que me marcou. Bueno, tamén o que dixen antes, que cando puden ir entrar ca selección española e tamén creo que aquí no Compos o ano que ganamos a Liga creo que foi moi bonito para todo o mundo ese ano, a verdade, destacar esos dos momentos. Xa para ir rematando, hai aquí un carrusel de preguntas de partes de integrantes da plantilla. Empezamos por Pato Guillén, que pregunta para Baleato cal foi unha noticia moi comentada o teu galardón nunha batalla de porteiros. Que conta un pouco a quen lle ganaches e onde. É que mira que é. Bueno, pois resulta que en Benvibre todos os anos no verán se fai un torneo de nenos e de fútbol 7 moitas veces, non? E, bueno, houve un ano que fixeron un torneo de fútbol 7 que eu fun a xogar e aparte había batalla de porteiros organizada por Cheli e, bueno, xente dali do equipo, do Dubra. Bueno, había algúns porteiros de terceira, de Gustavo do Paio Saco, que foi o que ganei na final. E, bueno, sí que non eran demasiados e a min, como cando empecé o fútbol sala era porteiro, sempre me gustou a posición, pois apunteime, non? Por facer os grupos e por botarme unha man e, bueno, pois pasalo ben, basicamente. Perdí o primeiro partido contra Toniño, que é un xogador do Dubra B, agora dos veteranos, e pensei que iba a ser un desastre. Pero, bueno, despois empecé a ganar partidos, clasifiqueime para a semifinal e puden chegar á final e ganei ao portero do Paio Saco, a Rama, que eu sinto moito decirlo por aquí, pero, bueno, 2 minutos, portería de fútbol 7 non era real, nunha portería ganaríame de sobra, e creo que foi unha experiencia moi boa e Pato, bueno, tirará un pouco por aí porque saliu tamén no periódico un día que me preguntaron por eso. E di que está esperando a que o invites a un duelo para ver as túas habilidades para xogar. Teño que decir que só me sei tirar para un lado, pero ese lado para todo. Entonces, bueno, un día si se anima, si ascendemos, vamos a non xogar co físico antes de ter que xogar os partidos. Si ascendemos, invito a Benvibre a comer e facemos unha batalla. E xa para rematar co tema, di que agora que xa eres un veterano, o teu aspecto confirma, crees que te equivocaches de demarcación e que poderías chegar máis lexos sendo porteiro? Como? Que xa que agora eres un veterano, que se crees que te equivocaches de demarcación e que se crees que jugando de porteiro se chegarías máis lexos no mundo do fútbol. Nunca se sabrá, pero, bueno, sí que me gustaba moito e creo que, bueno, seguramente con traballo e todo eso podría chegar a ser porteiro, non tan bo como a Pato, pero bueno, mellor sí que acercarme aí. Nada, e ao final decidínme por xogar adiante, porque a veces o entrenador de fútbol sala puñame a xogar, en vez de ser porteiro, puñame a xogar, e, bueno, metes algún gol, eu creo que esa sensación levoume un pouco a cambiar, e estou contento co resultado, creo que
bueno, que levo xogando fútbol moitos anos e disfrutando de moitas cousas gracias a ese cambio de posición, así que xa. O que diceste de veterano, mañá que cumpres? 18 anos? Si, mañán cambio de década. Poño yo 3 diante, bueno, nada, xa irei anticipando antes que se sinte cando se cumplen os 30, que el toca en outubro. E nada, a verdade é que me sinto como con 18 ou mellor. E nada, pois habrá que celebralo dentro das capacidades. Mañán xa se pode, entramos en fase 1, xa se pode un poquinho máis. E pronto poderei ir a casa a ver a miña nai, bueno, amigos e familia, antes que, bueno, será o mellor regalo de cumple. E nada, xa vos direi que tal os 30. Pregunta Pato para Antas, que se nos podes explicar quen son os Toñitos. Os Toñitos. Os Toñitos, bueno, pois, outra das frases que sempre nos deixa Iago. Nada, un día que creo que non sei, que era saía unha noticia dun partido que era Boiro Puebla, algo así, que salira no periódico, de un tema de que, bueno, que non había posibilidad de que ganara o Puebla, algo así, non sei que, bueno, quedou aí, non sei que, os Toñitos, quedou por aí, foi algo por aí. Para Sergio pregunta que tal a convivencia o día a día co gran David Soto? Bueno, Soto sempre, de feito, chamolle múltiple, non sei se viste a película, a persona esta que ten, non sei cantas personalidades, son 20 e algo. E David é un tío así, é especial. E depende do día, ten unha personalidade, pero, claro, podes te levantar e podes estar a personalidade feliz e é encantador. E podes te levantar e igual non tes con quen falar no piso, pero polo demais, é verdade, unha vez que o coñeces, que sabes que é así, é moi fácil. Cando está ben, falas con el, e cando está mal, pois deixalo estar. Polo outro, a verdade é que moi ben vivindo. Tampouco é que pasemos aí extremadamente moito tempo xuntos, pero moi ben. Con quen se leva mellor a convivencia? Con el ou o ano pasado con Santi, con Miki, con Alberto? É diferente. Santi, eu creo que Santi e Alberto, sobre todo, somos moi parecidos os tres de personalidade. Alberto eu conozo de toda a vida, e con Santi xa levaba un ano. Miki é así máis tímido que nós, máis tranquilo, pero nós os tres, como digo eu, pues somos máis de pueblo, ao final. Pero bueno, a verdade é que moi contentos. Tanto o ano pasado como este, nunca tiven problema. E ti como compañero de piso, que tal eres? Bueno, creo que son bo, terei as miñas cosas boas e as miñas cosas malas, pero gústame cociñar. Eso ano pasado valorábase moito porque éramos 4 e ao final cociñábamos eu e Santi sempre. Pero bueno, non sei, creo que son bo de levar. De momento nunca viví moitos anos nunha residencia e sempre con compañeros e nunca tive problema con nadie. E pregúntanos Samu para Baleato, que é máis duro, xogar un partido con prórroga ou a sesión vermú nas festas de Benvidre? Eu creo que é moito máis duro a sesión vermú nas festas de Benvibre. Moito máis duro, pero moito máis. Porque, bueno, os amigos nas festas, que sempre están moi alegres, hai moita alegría, os amigos levan un ritmo ao que eu personalmente non estou habituado e cóstame seguilos. En cambio, bueno, no campo, bueno, unha prórroga cánsase, estás cansado e tal, pero, bueno, sempre podes controlar ti un poquinho mellor. As festas, moi difícil, moito máis difícil. E agora xa a última pregunta de todas, xa que outro día Casas, Samu e Partes vos escolleron a vos, que IGT di que a quen escolledes para a seguinte entrevista, que se mollen un pouco. Eu teño clarísimo. Eu a Xosiño. Vas ti, Robert, veña. Eu creo que, a ver, vos estou facendo un repaso polo vestuario, para... Eu diría a Soto Supremo. Bueno, eu como xa falei moito del tamén na entrevista, pois Jimmy para animar un pouco o ambiente. Pois tomaremos nota, xa os invitaremos por aquí para a semana próxima. E, por último, xa para terminar, José María Domínguez, que nos manda un saludo desde Filipinas, que está ali confinado, bastante cerca de aquí.
pois moito ánimo e esperemos que pronto poida volver a estar aquí ca familia. Eu Brais, se me permites, unha idea que che deixo aí para que ti a valores e a fagas se é posible. Temos no equipo unha persona, que, como decía antes, moi creativa, e creo que igual podrías a mellor sacar un poquinho por aí con Hugo, porque, bueno, xa sabes que é coautor de un libro, escribe, fai poesía, é un tío moi creativo, e creo que a mellor unha iniciativa por aí por esta vía, pois igual estaría ben. Digo, para que des unha volta. Tomarei nota. Bueno, sin máis, esta sesión mermou que se alongou, non tanto como a da festa de Benvibre. No, tanto non, pero bueno, mellor esta. Aquí con toda a familia, movestes toda a familia para estar aquí neste directo, pois nada, darvos as grazas e esperemos vervos pronto en San Lázaro, que é o que todos queremos. Vale, Bueno, gracias, nada. Brais. Eso, agradecercho a ti e ao Compos, non, por brindarnos isto para estar un pouco máis cerca tamén de todo o mundo, que estamos un pouco aislados e, bueno, supoño que tamén é bonito, non, pois acercarnos a xente e aclararlle cousas que a mellor non nos conocen personalmente, e, bueno, tamén por vervos e eso, pues, moitas gracias, que pasei moi ben. Bueno, eu igual xa aproveito tamén para darche as gracias a ti pola implicación, ao club, a todos, que eu creo que é unha forma de crecer todos xuntos, e nada, que mando tamén un saludo a miña familia que a teño aí emplazada na sesión vermo na casa, e nada máis, un saludo para todos os do Compos e moito ánimo. Pois, Bueno, pois eu eso, Brais, tamén, gracias a ti, porque, bueno, faz moi bo traballo, verdad, polas redes sociales, poucos clubs hai en terceira xa ningún que fa o que ti faz, e tamén a nada, todo o mundo que se conectou, que escribiu algo, que despois o vai ver por YouTube, e nada, porque é unha forma, polo menos, de non estar tan aislados. Eu saludo a miña familia, non lle vou dar, porque xa estou aquí con eles todos os días, vou dar un saludo aos meus amigos, e nada, que a partir de lunes seguramente xa nos poidamos ver todos. Pois moitas grazas aos tres e moitas grazas tamén a esa xente que está aí detrás véndonos ou que nos verá nos próximos días. E nada, que pronto esperemos estar xogando no campo e logrando ese ascenso que todos queremos. Un saúdo e forza Compos. Un saludo. Chao, chao. Chao.